Moi boas a todos, que tal, como estamos? Ai, non tiña a luz encendida, mellor así. Que tal, moi boas, gallego? Veña a recoller castañas. Claro que sí, miña nai, tes un choio coas castañas, cuidado. Moi boas a todos, benvidos un día máis. Hoxe teño moitos seguimientos que agradecer, mentre estou ben así fora de directo. Moi boas, Volquiño, que tal? Pois nada, agradecer a Repolete, a Neno Plastidecor. Oh, é Mirón a sub! Moitas gracias, Linluces, por ese Prime. Moitísimas gracias, de verdad. Eso, Neno Plastidecor, Noelia 1992, Indie Conde, Hakinen. Bueno, este é máis complicado, SJRHDFUD, Susaniña. Ai, claro, aquí ainda teño sentido, vale. Pomisón, L Delitos, Nico Af, New Marathon. Moitas gracias a todos por eses seguimentos. Benvidos ao canal. Hola Pomisón, hola L Delitos, que tal? Vou no bus, pero logo che. Ok, Volquiño, dalle duro. Nada, como xa, bueno, sabedes todos, en plan, estamos aquí hoxe para falar con Rosa Facal, que é a jefa do Galicia Bonita. Isto vai ser como a todas as entrevistas que fago para os sodes novos, pois nada, iremos falando con Rosa, calquera cousa que poñades no chat eu comentarei ya no momento, ou bueno, se estamos falando de outra cousa, espera un momento, pero a idea é que todo o que poñades no chat eu transmito yo a ela, vale? E despois xa é cousa dela se a contesta ou non, eu aí xa non me meto. E nada, ela xa me está escoitando ahora, teño xa ao outro lado. Así que, se vos parece, vamos pasar xa con ela. Deixame poñer a súa imagen en pantalla e xa podemos empezar a vela e a ver por aquí. Vamos por aquí. Ui, va. Espera. E vamos con... Falas con ela por Discord. No, uso unha página de reunións que se chama Jitsi. Chámase Jitsi e falo con ela a través desa página. Deixame un momentiño que teño que configurar aquí unha cousiña. E xa entramos, vale? Jitsi King. Correcto, Jitsi King. Por aquí. Deixame quitar isto, porque senón vese o que a página web e todo o rollo e non é plan. Veño por aquí. Gracias por esa raid, moitollo. Moitísimas gracias, meu. Moitísimas gracias. E vamos allá. Xa estamos aquí. Moi boa, Rosa, que tal? Como estás? Por que está congelado isto? Ahora. Ahora debería estar ben, non? Vese congelado, sí. Por que se ve congelado? Vale, pois xa sei o que me pasa. Teño que... pois este é un problema. Teño que ter a túa pestaña aberta. Pero nada, teño aquí a esquerda o chat, así que non ha de haber fallo. Deixame poñer isto por aquí. Vale, estamos. Bueno, perdón así polo... perdón así polo fallo técnico. Nada, moi boa, Rosa, que tal? Idesme ver mirar moito para a esquerda porque eso, teño que ter o chat aquí no outro PC, así que non vos preocupedes que non é que me doi ao cuello nin nada, é que estou mirando para aí. Nada, Rosa, como lle fa a todo o mundo que ven por aquí, inda que todo o mundo ven por ti e tal, pois quen é Rosa Facal?
como chegou a ser a directora de Alicia Bonita, non sei, un poquinho como é a tua historia. A ver, pois non sei se me oe, que hai aí como sempre Debería escoitarse ahora, eh? sí? A ver, decideme ahora, eu creo que ahora se... Sí, verdad? Agora sí, Vale. bien. Pois, a ver, é unha larga historia que podría estar aquí falando unha hora e non é cuestión, pero resumindo, pois casualidades da vida. Unha produtora, Lúa Ideas, de Coruña, que tiñan a idea do programa, querían facer un programa como os americanos, pero a galega, non? En vez de poñer as casas bonitas por dentro, dixeron, buf, aquí hai moito que arreglar, que isto está moi feo todo. Sí. Entón, pois, tiveron a idea do programa e necesitaban un presentador, presentadora. Bueno, o que sí Epa, ahora sí que se parou, eh? tiñan claro, Ahora. polo menos eso foi o que me dixeron, que lles gustaría alguén que coñecese o rural, non? Non aparecer aquí con unha arquitecta de Coruña que non sabe o que é un galpón, nin un galiñeiro, nin case non coñece ningunha vaca. Entón, bueno, escribíronme, falei con eles, ao primeiro pensei que era unha broma, porque me parecía imposible. Quen iba a querer a unha rapaza de Santa Comba que non tiña nada de especial, non? Xa. Porque eu a verdade é que non tiña nada. Pero, sabes, empezou así como unha broma, como un chiste, e aquí estou. Un dos programas máis de moda da gallega, casi, últimamente. Pois, bueno, a verdade é que non nos está indo mal. Non sei se de moda ou non, pero bueno, está indo moi Home, ben. eu A vi en verdade é datos que que sí. estades aí con... Hai días, pero hai días que estades aí con Land Rover, está aí o porcentaje, eh? Sí, a primeira temporada fora un éxito. A segunda, ben, pero bueno, normal, non? Digamos, mantivemos aí o listón. E a terceira volveu a ser un éxito. A verdade é que tivemos programas moi bons, a xente gustoulle moito, moi ben, a verdade é que sí. Sí, eu, por exemplo, cando vemos por aquí e tal, pois a xente encantalle o programa, todo casi todos os, a ver, a mellor hai un capítulo que tal, pero eu non houve un que me dixeran isto nada, isto malo, ningún. A ver, bueno, eu alégrome de que a xente lle guste, non? Despois, é verdade que os capítulos non son todos iguales, porque as obras non todas poden ser enormes, porque os Claro, rapaces tamén se me cansan, non te claro. creas, porque despois dunha moi dura xa me din, Rosiña, para a próxima, suaviz. Xa. E despois tamén a xente os donos das casas non sempre dan a mesma, bueno, o mesmo xogo, non sempre son igual de simpáticos, e Sí, iso no, tamén fai eso iba a dicir, pero claro, non é tanto como a que sea en plan, é que este programa é moito peor porque o fan peor ou tal. Porque é que a xente das casas e tal, hai algo que dá moitos ojos, sabes? Eu, por exemplo, o capítulo de Santa Comba foi un espectáculo. O sí. capítulo de E Santa Comba, foi, uf. mira, real, porque hai xente que di, bueno, aí hai moita mentira, aí... Mira, o de Santa Comba foi increíble. O que fixo Fina, de feito, eu do chocolate con churros e todo eso entereime na tele, Eu non me enterei nin de metá do que lle daba esa muller. Cando vin na tele, dixen, pero isto que é? Sí, no, foi increíble. Fina portouse de maravilla, a Sí, verdade no, que sí. ese foi aquí un espectáculo. Decían aí New Marathon que te están vendo desde a Furgo Amarilla. Supoño que será un chiste interno. Ah, sí, sí. Bueno, eso é porque na produtora, eso é un chico do equipo, Litos, me imagino que será. Porque temos unha furgo amarilla. Bueno, teñen unha furgo amarilla, que a mí Xa. tamén me toca moitas veces ir na furgo, nada discreta, e me imagino que virán de algún... Bueno, teñen outros programas e outros traballos, e virán dunha rodaxe, entonces estarán aí véndome saludiños. Imagíname que, porque, a ver, ti tes o teu choio, ti tes o teu estudio, claro, pero imagíname que traballando nun programa de tele que tenes que facer todo, ao final é unha semana, creo, cada capítulo, máis ou menos. Ao final de estar, casi esa semana tenes que estar a tope todos xuntos. Créase non como unha familia, créase como un... Porque, claro, cando te vas a gravar, gravas toda a temporada, me imagino. Unha semana aquí, unha semana lá, unha semana colá, todos xuntos. Non é así, con... Sí. A ver, nós non é sempre, non é todas as semanas, sempre facemos un parón no medio, porque, bueno, eu teño o meu traballo, Carlos tamén, Javier, Laia, Claro. quer decir, a xente ten que compaginar a tele coa vida real, non? Dos nosos traballos. Pero sí que estamos moito xuntos.
E a verdade é que nos levamos moi ben. Xa sei que vai parecer, ai, mira, esta Xa. cabra di, pero sí, porque somos todos máis ou menos da mesma edad, tanto os que salimos diante da cámara, menos Alex, que é o Xa. que rebaixa a media de edad, o equipo tamén, máis ou menos, bueno, hai unha xente un poquiño máis nova, pero entendémonos moi ben, pasámolo ben, é dura a obra, bueno, sobre todo para eles, eu ao final vou por ali, dou unha revisión, unhas indicacións e marcho. Pero eles sí que, bueno, día que vou é verdad que paso o día con eles. E levámonos moi ben, a verdad. Eu creo que gracias a eso sale o programa, Xa, non, porque senón é imposible. Imagínate que o equipo se leve mal. Bueno, e imagínate as broncas que lles boto, Claro, se nos leváramos moi mal, vamos, ao terceiro programa din ou despedidos a Rosa ou non volvo. claro, porque que... Non, a verdade é que sí. Entendemos tamén cada un a parte que nos toca e levámola ben. Vamos, eu a verdade é que eu estou encantada con eles e eles tamén. Claro, porque ao final, a ver, está un programa de televisión, Sí. pero ao final é unha obra tamén. O sea, Sí. É que realmente primeiro é unha obra. claro, E despois é un programa de televisión, porque a obra é o que é real 100%, que ten que facerse, que se ten que acabar, que se chove, chove. Eso non é nun plató que preparas todo e sales aí con un guión. Eso é unha obra. E a maiores, pois grábannos. Entonces, bueno. claro, ao final nunha obra, pois, oye, sí, que somos familia, que nos vamos moi ben, tal, pero a ver, no, hai momentos nos que tamén a xente ten o seu xenio e supoño que eso levándose ben e como diste non, sendo un poquinho unha familia, pois sempre se leva un pouquiño mellor. Hombre, claro. Sí, porque os días son moi largos. Imagínate eles que teñen que depender un dos outros, que se ti agora Javier acaba isto, porque despois ten que vir Laira. Se eles non se entenden, bueno, aparte comigo como directora da obra, non? Pero xa entre eles ten que haber bo rollo, senón sería imposible. E a verdad é que eu nunca houve unha discusión, sempre se levou todo super ben. A verdade é que Sí, sí. Máis porque, discusións cos da casa, claro, Da casa, esa é outra historia. sí, porque eu te dicir, claro, despois tamén está aí o factor que é os donos, digamos, que sí, aí vese que hai casos... Ti tes así algún... Non dicir nomes, pero algún momento no que dicías ti, me falta de Dios, meto todo na furgoneta, arrancamos de aquí e imos pa casa. Sí. Sí, non? Tivemos, bueno, hai varios nos que hai tensión, a verdad, houbo varios. Pero de chegar a ese punto solo houbo un. Saliu na terceira temporada en Montesalo Sí, ese vímolo. e non bichedes realmente todo o que pasou non se emitiu porque non, Xa, bueno, porque tampouco non é un programa que fagamos para sacar, eu que sei, puntada de cousas que non. xa. Ese sí que, bueno, que se puidéramos marchar, sí, recollíamos as cousas. Pero claro, vos cando ides son... Me di repolete, a porta era fundamental. Pois esa foi a discordia, a porta, esa foi o problema, que había que colocar unha porta vella que sei que tiña moito valor sentimental, porque era de súa nai. Bueno, unha estupidez que sacaron un pouco de quicio e, bueno, eu estive no medio e despois os compañeiros tamén e, bueno, foi desagradable. Pero son cousas que pasan, non todo o mundo, porque además ves aí que preguntan, non, canto paga a xente? Sí, Nada, é nada, gratis. claro. Entonces hai xente que é moi agradecida e que ven, e outros pois din, ai, como é gratis, isto eu sempre digo da lotería. Sí. Tócanche 2.000 euros na lotería e dis, buah, o primeiro, non, buah, 2.000 euros. Pero claro, o día seguinte, joder, que con 2.000 euros, Dame cousa faz. claro, se foran 20.000, pero Claro. 2.000, pois eles é igual, o primeiro día o que ti queiras rosa, ti con que me bote o tellado eu xa son feliz, pero a medida que pasan os 5 días, pois empezan a Empezan aumentar. xa, claro. Simplemente hablar, porque sei que ti estás vendo o directo e sei que a xente tamén está vendo. De vez en cando notaredes que como que queda sin imagen, o audio escuítase perfecto, pero bueno, queda sin imagen. Eu estou probando esta página para facer as entrevistas, a verdade é que nas pruebas que fixamos outro día víasenos ben, pero bueno, pedir desculpas se de vez en cando pois se lle marcha un pelín a imagen. Eu o sonido escuito perfecto, simplemente hai momentos nos que eso, queda un pelín, pero nada, é segundos.
Nada, disculpar por eso e seguimos para adiante. Non, Usamama, non é fallo de Twitch, é fallo do programa co que... Ves, ora, por exemplo, é fallo do programa co que estou facendo a chamada, que é un programa que estou probando novo e, bueno, pois... O tema é que... Mira, Betoar, hola Rosa, aguante Galicia bonita, saludos desde un argentino en Vigo. El programa es moi bueno e tus colaboradores son no más, motivas a aprender e a educar. Mira pa aí. Muchas gracias. Que ben. Mira, New Maratón, xusto hasta esta usei sempre Discord, pero xa teño outras persoas programadas para vir aquí, que eso de Discord, que é eso? Teño que baixar unha aplicación, teño que facer unha cuenta, no. Entonces o que estaba buscando era unha página, como lle dicía antes a Rosa cando falamos, unha página na que eu lle pase un enlace, entre, non teña que descargar nada, non teña que registrarse en ningún sitio, nada. Por eso é o de usar esta página. Nada, sobre o tema este o que dixías ti, non? O Montexalo, a señora ca porta da súa nai. Iso é un problema moi gallego, o sea... Porque, claro, cando faz a intro do programa e tal, temos o problema do feísmo, tal, hai que quitar o feísmo, pero vai ti a unha señora maior e quítalle o arado cheo de roña dun jalpón, ou... Complicado, A ver, de feito, eu conto moitas veces, é verdad. Nós levamos un contenedor, non? Cando empeza a obra, onde hai que quitar moito lixo e moita porcaría. Non é a primeira vez que nós cargamos o contenedor, marchamos e despois vai o da casa recoller o lixo do contenedor para volver a guardalo. Tivéramos un caso que falou ca veciña para guardar o lixo no galpón da veciña hasta que nós marcháramos e volver a metelo. O sea, é un... Claro, é un problema. Hai xente que non sabe tirar, que non... Que parece que todo lle vai facer falta. De feito, esta temporada, a nova, que preguntan por aí cando vai empezar... Sí, preguntaba por Misón, sí. Sí. Por Misón, pois aínda non temos fecha de emisión. Nós estamos gravando, estamos facendo máis obras, pero aínda non nos dixeron na tele, pois volvedes en tal fecha, non? Entón, contamos con que non imos a tardar moito, pero non podemos decir aínda cando porque non o sabemos. Pero é verdad que hai os programas novos, quizás son máis divertidos, eu creo que esta temporada promete, sí, hai xente nova, sí, temos, hai, bueno, xente como máis animada, non? E promete moito. E despois tamén hai moita porcallada, é dicir, obras onde te pasas 3 días limpando. Eso é unha pena, pero é o que, bueno, moitas veces nos encontramos aquí. Entonces, hai que tirar. E despois hai xente, mira, eu conto sempre a anécdota das señoras de Boiro, que daquela a xente non coñecía Galicia bonita. Sí. Entonces, había que ir tocando polas portas, non? Se nos deixaban arreglar o que tiñan. Pues, o primeiro, eso era como, pero pensaban que se ibas a estafar, eso que era. Agora non, agora chaman. Vamos, temos miles de solicitudes, pero ao primeiro non. Recordo que a de Boiro lle dixera a José María de produción: oi, a min a casa dá igual, a min, eu prefería que me arranxara esa dentadura. Non máis falta de arranxar os dentes, morreme na casa. É dicir, pero señora, isto non vai... É dicir, para ela estaba ben. Non, que máis dá que estea a casa? Bueno, nós o que queremos é que a xente entenda que se está mal, pois hai que intentar melloralo, aínda que se gasten poucos cartos, porque nós tampouco gastamos tanto. Sí, eu, por exemplo, se vas a página da Gallega, da CRTVG, incluso nos primeiros capítulos sal, a ver, supoño que non será todo, pero sal detallado a lista de gastos. Por exemplo, hai algún capítulo que estaba en 10.000, unha cousa así. Teño aquí un... ¡Hombre! Un axudante, o meu gato. Mechiño! Dille, hola, son Teo. Dille, hola a todos. Hola, unha muller que odiaba os gatos, pois agora teño un gato. Ala, vai por aí. Corre, venga. Mira, deixarono por aí. Odiaba os gatos e ter gatos. Madre mía. Xa ves, mira. Pero decía que sí, hai cousas que realmente, quitando os tellados, que sí que valen cartos, é dicir, un tellado... Sí, un tellado vale cartos, eso. Claro, non o pode poñer calquera. Pero AutoCAD. Pois de AutoCAD non, de AutoCAD teño unhas horas.
Nada, eso que... non sei que te estaba dicindo. Foisemos santo ceo. É que tamén lin aí, onde estudiaches arquitectura? Na Coruña? Sí, pois Estudiei na isto Coruña, se robudo. sí. Sí, no, estaba Sí, falando de eso, de que quitando os tellados, que sí, os tellados son eso. caros. Perdona, sí, os tellados son caros, pero o resto moitas veces é unha man de pintura. O tema da madeira, é verdad que o mobiliario que fai Carlos pois non o fai calquera, non? É Xa. máis diseños, pero despois panelados, unha cancela, son cousas que se lle pos un pouquiño de maña e pódela facer sin problema. Mira, o tema da pintura teño que reconocer, porque eu sei que hai moitos sitios nos que traen a xente para entrevistar e tal, e claro, é todo aquí un baño, todo, bueno, que maravilla, que tal. Eu a cousas como son. Nós o tema da pintura somos moi críticos aquí neste canal. Somos moi críticos co tema da pintura, porque hai casas que pintaste las de blanco, que eso é un foco de humedad que se vía antes que estaba cheo de moho, e eso aos 3 meses ten que quedar outra vez verde, non me jodas. Ai, Non me jodas. é o punto débil. A ver, mira, o da pintura, de feito, mira, Javier sufría moito. Agora foise acostumbrando, pero é verdad que é difícil, porque el quere facer un traballo mellor rematado, pero moitas veces é nos imposible, porque Sí, no, pintar unha se... casa non é o que nós facemos. Claro, nós ao final é lavar a presión, a veces ten pintado hasta chovendo, xa me dirás, a ver, Xa. podemos facer isto. Pero claro, son 5 días, a intención é que a xente vesa o resultado, sabes, que vesa o antes e o despois con certa facilidade. A melloría. É verdad que o de pintar, bueno, pois deixa algo que desear. Sí, no, a ver, eu entendo que é... Estás dicindo que na pintura son chapuceiros. Bueno, a ver, estásme dicindo que somos chafolleiros, sí. É un pouquiño, recoñecemos que sí. No, Non sempre, pero... No, nós cando vemos, eu dixía porque en plan, nós cando vemos vese que, por exemplo, o tema dos teitos moi ben, a madeira traballan moi ben, Javier matas e tal, pero si que hai un capítulo no que sí que vemos que o tema da pintura é en plan para que quede bonito. Hai outros que non, hai outros que non. Hai outros que non, pero... de feito, hai algún que quedou ben, pero bueno, noutros... Porque tamén é o que queda para o final. Entón, Claro. ti ves que os 5 días se están agotando, que non das máis, pero que a tes que presentar. E o noso problema é que non podemos presentar unha cousa a medias, que a xente eso non entende. Eles dinche, ti píntame ben a de diante, a fachada de diante. Que a min a de atrás dame igual, pero é que non podemos no programa, ese non é o noso... o exemplo que queremos dar. Entonces, claro, veste moi apurado e resolvemos como se pode, a verdad. Bueno, da pintura... Eu para que vexas que eu aquí, a ver, traio a xente e quero que esteades cómodos e tal, pero as cousas digo as como as penso. No, sí, eu cousas como as penso. Que... E non é sempre, eu, por exemplo, o último capítulo que vimos, que non sei se foi a semana pasada tal, que era un... Xa non me acordo onde era. Que era unha casa de pedra que estaba impresionante, e o que lle arreglastes foi... Se me contas, acórdame. Era, a casa de pedra estaba reformada por eles, non me acordo o sitio onde era. Estaba reformada por eles, estaba impresionante, e vos o que arreglastes foi o do lado, a palleira que tiñan os nenos que tocaban os instrumentos, e... Bueno, esa non quedou mal, É que iba a dicir, esa palleira douse unha impresión boa en todas as paredes, o teito non podestes porque chovía moito, pero esa palleira quedou moi ben, o sea, non é todos os casos, sabes? En plan, non é en plan... A Estrada, di aí Repolete, exacto. Na Estrada, non? Pois sí, mira, que non me acordaba do sitio. É que temos aí un fan que non, que as conoce todas. Sí, na Estrada, exacto. Sí, esa quedou ben. O que pasa que donde fallamos máis é cando hai moita obra, moita carga para Javier. Claro. Entón, ao final, el ten que pintar e chega moi apurado. Cada vez dependemos máis del, porque claro, o resto, carpintería, Laira, bueno, e Ales é un dado. Bueno, tedes que ver a Ales esta temporada que se sale. Os fans de Ales, preparadevos, Ales da... Bueno, leva algunha bronca, botelle algunha bronca, pero moi merecido, pero está que se sale. Entón, claro, Javier vai tan ao límite que despois, pois, bueno, non leva cousa... Sí, Javier vese que ten moita carga de chollo en todas as obras, porque é o que me dixía meu pai, se sabes facer de todo vas a estar jodido, porque vanche mandar facer de todo. E Javier é iso, que Javier polo que poñas é impresionante. Javier é un 10 en todo, de verdad.
aparte de que é moi traballador, despois é como se ve na tele, igual che dá unha contestación que che deixa seca, igualito que se ve na tele. Eso, a Javier cando di, no, sodes actores, olvídate, ti podes dicir, Javi di esto, que como non o sinta, non che vai dicir. Eso é así. E traballa moito, moito. Entonces, claro, o pobre pois chega Sí, sí, no, está claro, está como, claro. claro, Javier, que como sepas que entre as fanses deste canal, pero bueno, vamos, locura, tenas locura. locas, locas. Xa, A min bueno, can... digoche eu, cando gravamos no Carballiño, que era un bar, Sí, bueno, sí, que en máis Suíza fai esas cousas típico. moito mellor. Sí, pois era verán, non? E acabábamos moi tarde, porque, bueno, alargábase moito as jornadas, non? Bueno, eu vou contar a anécdota, Javi? Se está por aí. Enfrente había como un centro geriátrico pequeniño, non? De poucos Sí, maiores. sí, sí. Estaban bueno, as empleadas que os cuidaban, a verdade é que moi amables, sacábanos así afora para que nos viran traballar, saludábanos, bueno. E un dos días que el marchaba moi tarde, dicíanlle a señora: Javier, que che queda a casa moi lonxe. Vamos, rulaban, el tiña con quen dormir perfectamente. Eu sempre lle digo, ti, as túas fans de 60 para arriba, No, pois mira, as miñas non son de 60 para arriba. De feito, unha acaba de entrar agora, hola Xan. Porque claro, eu estuve facendo directos estes días e tal, e cando dixía, pois mira, conseguín que viñera a Rosa tal, imos ter a Rosa aquí falando. Ai, un autógrafo do Javier, a ver se nos consigo un autógrafo do Javier. Eu, miña nai. Javier, ves, mira, aquí sí que non sei se che falaría, porque estas cousas non son o dele, pero un autógrafo, é un vídeo, algo, a ver, algo podemos conseguir, Si, o seguro. vídeo xa falaremos agora. No, pero sí que crea. E aparte eso, que volvendo ao tema do Choia, tal vez é que non sei, como que ten moitísima carga, el ten moitísima carga e eu creo que é o que distí, ao final hai remates ou hai cousas que é imposible. É que é imposible, porque ao final tendes 5 días, a ver, en 5 días. El non pode, é que non, de feito, xa che digo, claro, ao primeiro, aí tamén lle decían, bueno, pois igual que a min compañeros de arquitectura, como faces, o sea, ao final a xente opina desde fora, e da albañilería en Galicia, como a Javier, sabe moita xente, entonces claro, decíanlle, non, é como remataches isto, como fixeches isto así, pero claro, el sabe facelo perfectamente, el sabe rematar todo perfectamente, de feito, Claro. fai as cousas, el é moi perfeccionista, pero no programa, pois chega un momento en que non dá máis. Entonces, como eu o que lle digo hai que acabar, pois intenta. E aínda así creo que todo queda moi ben, a verdad. Sí, non, non, eso se chiva, nos, a ver, evidentemente hai capítulos, pero o nivel medio é locura. O sea, o nivel medio pa 5 días, porque é que eu, a ver, Yes. vamos a ver, eu tuve albañiles no meu piso, tuve albañiles na casa de meus pais, a min cambiar un capuchón dun calentador, pois igual botou 4 horas, porque é que comprei no mal, teño que volver á ferretería, non sei que. Entonces, 5 días arreglar un galpón, Sí, arreglar bueno, nós o cierre, buf. Para eso nós temos todo o traballo de produción previa, bueno, a parte que eu fago os proxectos e as licencias e tal, despois hai unha parte de produción onde todo está milimetrado. Xa, Temos a Isabel, que realmente leva o cargo a carga de encargar todo, de que todo ten que vir. Hoxe chega o contenedor, mañán ven alquigal cos andamios, sabes, todo está milimetrado, xa, porque senón é xa, imposible. non, é Porque imposible. non somos máis xente. Que a xente moitas veces di, cantos hai por detrás? Non, é imposible que sean eles solos. Non, quitando a empresa que vai facer os tellados, e puntualmente que ven algún axudante que pide Javier, que cando ven o vedes, que sale no programa, o resto fano todo eles. Non hai 10 persoas por detrás facendo a obra. Sí, eu vou dicir, porque de todos os que vimos tal, realmente aí o único que subcontratades é o teito. O sea, Sí, hai veces que subcontratamos, bueno, tema de, porque teño un problema, porque non teño ferreiro. sí, Entón, claro, eu estabas moi sempre indignada con esa parte. eso, eu levo pedindo un ferreiro no equipo desde a segunda temporada, porque claro, limitámonos moito a todos os traballos en madeira, entonces non temos ferreiro, e hai veces que cando hai que facer un portal ou cosas así, recorrimos a unha empresa, Xa. que tamén é unha subcontrata.
ou, bueno, temos cousas puntuales para unhas ventanas, bueno, cousiñas Sí, moi puntual, non? pero o gordo fai no equipo. Sí, no, a madeira vamos xa. Mira, temos aquí xa para a pregunta. Mira, Fano 92, tinos algunha vez os ayuntamientos pues, puxeron problemas con algunha obra. E eu Sí. añado ayuntamientos barra patrimonio. Sí, sí. Tivemos un caso, por exemplo, nunha ocasión que o íbamos facer, era en Narón, creo que era. Bueno, era cerca de Ferrol. Xa estaba todo mirado, pero resulta que a señora lle dera altura á casa, fixeron un cambio do tellado e deralle altura sin pedir permiso. Entón, eso era fora, estaba ilegal, non pasara o tempo necesario para prescribir, entón xa che din aquí non vos metades porque, de feito, eu sempre fago esas consultas. Antes de iniciar Normal, nada, claro, a o ver. primeiro que fago é falar cos concellos, para Claro. asegurarme. Patrimonio, é verdad que nos axúdanos tamén a hora de darnos unhas indicacións, eu estou moi contenta porque sempre nos apoiaron, pero é verdad que hai veces que te encontras con algunha obra que nos gustaría facer e que nos din, oi, isto para facelo ben hai que facelo así, e a nós non nos chegan os cartos nin o tempo, Claro. entonces temos que descartalo. Pero bueno, desde patrimonio non teño ningunha queixa, e en general desde os concellos tamén, porque ao primeiro non, na primeira temporada non se Cando non pode. che conocen, non? Claro. Agora cando chamas, hai veces que eu digo: "Hola, bueno, hola, bos días, tal", e se din: "Ai, a túa voz? Ti non serás?" Non, é máis Xa. fácil, porque ábrenche a porta doutra maneira. Esa é verdade que sí. Sí, porque, a ver, é como di Neno Plastidecor, que é en plan, como consigo os permisos de patrimonio en 3 días? Porque patrimonio... Bueno, Uf, en 3 mas... días non. Na miña vida real, eu tardo unha media de 3 meses, aínda que agora 3 meses van un pouco retrasados. Chega o verán, collen Sí, vacacións e despois cóstalles poñerse. No programa é verdad que nos axudan un pouquiño, bueno, mellor nun mes, pero tamén suelen ser cousas pequenas, que entonces tampouco é un trámite tan complicado como se foras facer unha obra nova ou unha rehabilitación grande. xa. Pois, bueno, entenden que é unha cousa pequena e si que lo axilizan un pouco, pero tampouco te Tampouco tanto, non? somos como todos, ao final tes que estar aí a esperar a que che toque. E di Repolete, en Narón patrimonio, xa é máis feo con a nevera por detrás. Bueno, eu aí non me meto, non... Pero non teño nada en contra dos de Narón, non vou opinar, que xa bastantes enemigos teño por E mira, aí. Neburgalt di aí unha pregunta que tiña eu apuntada para facerche, que é... Notastes no teu estudio personal, notastes que agora és a de Galicia bonita? A ver, sí, pa que vou negalo? Sí que se notou. Sí, é verdad que me chama xente de fora da provincia que eu non podo ir facer eses traballos, Xa. sabes? Chama xente de Lugo, de Pontevedra, que eu lles digo que moitísimas gracias, pero que me é imposible, porque non me podo desplazar tanto. E despois sí que, bueno, á hora de dar un presupuesto, non? De antes, pois viñan, quero facer unha casa, e levábano, e pensábano e tal. Agora, pois cara non son, sigo sendo a persona sensible. Entonces, bueno, sí que me veu ben, non vou dicir o contrario, a verdade que sí. Tamén por eso me metín, ao principio. Sí, Agora non? xa lle collín o gusto. Bueno, a ver, a min gustábame o que era a idea do programa, non? Era, unha idea moi bonita, como arquitecta, e máis vivindo no rural, eu nací nunha aldea, en Xa. Santa Comba, eu nací en Rebordelos, parroquia de Cícere, nunha casa que tiñamos vacas, que despois viñamos para Santa Comba cando eu tiña 15 anos, pero eu viví na aldea, é dicir, sei os problemas que hai. Nós Xa. tiñamos unha cadra en bloque, sabes, non? Entonces parecíame moi interesante poder participar neso. E despois que a xente coñecese o meu traballo, a ver, é unha oportunidade. Non moita xente pode decir. Sí, será unha oportunidade moi grande. Claro, é para o traballo, claro que me veu moi ben. Sí, pero é que aparte de eso, sendo arquitecta e sendo da zona que somos nós, porque a ver, ti de Santa Comba, son de Mazaricos, somos da mesma zona, nós o que é o feísmo levámoslo na sangre. O sea, a miña abuela non lle digas facerlle un cocho dos porcos en pedra. E Home, non. estás loco. Non lle digas que o queres recebar. Pa que?
Estás loco. Xa non digo pedra, pero pa que va receber o bloque, se o bloque está ben así. No, a ver, eso vivímolo, eu xa che digo, é o noso día a día da Sí, familia, sí. tamén eu creo que por eso entendo millor a xente das casas, porque é un rural que é o meu rural tamén. Hmm. Non é pois chega aquí unha chica de ciudad dando Claro. unhas indicacións de algo que eu eso, si é certo que unha vez falara en patrimonio, yo dixera unha vez ao técnico, que me parecía que a veces eran como dioses nun altar dando indicacións dun mundo que eles non coñecen. Claro. Sabes? É como, eu estou en Coruña e desde aquí lle digo ao señoriño que ten que facer. Pero había que entender máis a aldea, entender, e que coste que o feísmo tamén está nas ciudades, Sí, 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 no, a ver, pasa que, a ver, eu, claro, eu conoso da aldea porque é o noso, pero sí que eu era moito eso en plan de que na nosa zona, por exemplo, no noso caso, non? É que se querías facer algo en pedra, que tiña que ter isto tal, o teito ten que ser do país, o teito non sei que, e ao final o que querías facer era un coche para 2 porcos. E tampouco podes meter 2 millóns de pesetas nun coche para 2 porcos daquela. E eu creo que moito do Facebook ven por esa parte. Pero non todo, O sea, tamén vai moito na tella da xente, nas modas, digamos. Sí, sí, pero bueno, aquí o do bloque é unha cousa que non se entende. É dicir, entendo que has que facer pois cochos, evidentemente vas facer pois un cortello pequeno, non? Para os porcos ou para as galiñas ou o que sea. Pero é verdad que aquí a obsesión de facer todo con bloque e non o recebar ou dalle unha man de pintura, Nada, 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 nada. Pero eso non son cartos. O que pasa é que estamos acostumbrados a velo todo tan gris. Ti se o pensas o Sí? verde dos campos e despois todo o que son explotacións, xa sábelo con Sí, Mazaricos, sí, sí. Gris. lindísimos, bueno, en Santa Comba tamén, está o verde maravilloso dos campos e bueno, das praderas e tal, e despois está todo gris. As cuadras grises, Uralita, o bloque, non costaba tanto. De feito, agora as cuadras que se fan, desde que se hai unhas normas que marcan, non, Sí, unha ahora cambiou, estética, unha adaptación ao entorno, como son as cuadras agora, non Ahora ten cambiou, nada que ver. ahora cambiou. Claro. Que pasa? Que tamén nos tiñan que mandar desde arriba, e durante moitos anos ninguén nos decía nada. Nada, nada. Deixáronos aquí, ao libre, entonces claro, a xente non o fixo ben. Sí, no, antes era en plan... pon aquí, limítanche moitos diseños os clientes ou a Televisión de Galicia pon aí toxo rabudo? Non, limítannos, bueno, os cartos. Claro. Eu hai veces que sí que me gustaría facer outras cousas, porque, bueno, ao final, como arquitecta, sempre se che vai a man para arriba. Claro. Nunca, pero non podes, porque tes non tanto a televisión, senón pois a produtora. Eu sempre digo que teño a miña Isabel García Neira aí sempre. No, porque claro, nós temos uns patrocinadores, pero é que nós temos un presupuesto, isto Claro. é a Televisión de Galicia, non é non somos un programa americano con... Eu estou seguro que houve algún caso que chegaste ali ao sitio e dixeste, bueno, isto tirámoslo todo abaixo, facemos unha base para o chan e levantámoslo de cero. Non se pode. Non podemos, pero non é a primeira... Mira, tiñamos unha solicitud dun chico, non recordo agora de onde, que decía, mirad, eu teño unha leiriña, se me facedes un fin de semana, unha cousa pequena, de cero, el quería facerlle un fin de semana de cero, eu, no, hasta aí non chegamos. Tirar con moitas cousas, eu na maior parte dos casos tiraría con casi todo. É verdade. Bueno, pon aí Neno de Plástico de Cor, teño un amigo que ten problemas facendo un muro, que consellos lle darías? Está igual... Que ten problemas facendo un muro. Pois non sei que problemas pode ter, claro, un muro. Non sei se o muro é de hormigón, se é de bloque... Mira, isto arreglo chou. Isto, cando veña Javier, conto con Javier e que me conteste Javier. Vale. E di Dari Castro se te encargas ti dos renders. Entendo que é do... Dos que salen no programa, non. Non, verdad? Non, eu fago, de feito, bueno, se a xente que siga a miña... teño un Facebook, sobre todo, a verdade que a página web estamos en proceso de actualización, e subimos moitos renders do meu traballo particular, de vivendas e rehabilitacións, pero os do programa non, fainos un chico externo que os prepara. Que, por certo, sempre hai un debate cando salen os renders, sempre paro a imagen
e facemos no chat unha encuesta de canto desto van facer de verdad. Eso sempre. E a soleira de formigón acabarán botando algún día. Sempre facemos eso, paramos a imagen, a ver, de aquí que vamos quitar. Sí, bueno, cada vez quitamos máis. Na primeira temporada é verdad que Eso é verdad, eso é verdad. cada vez quitamos máis, Sí, sí, ou sí, sí. menos. E hai programas que debo dicir que o facemos todo. O que pasa é que despois hai veces que pasan cousas no medio Xa, non das, e incluso a veces por culpa miña e a veces por culpa deles, porque ao mellor parecelles, sí, non é a primeira vez, que che din, isto rosa tranquilamente, que nós facemos, pero despois vense apurados, ou claro. porque chove, ou porque rompe algo, que non é a primeira vez que nos rompe algunha maquinaria, ten que... A ver, ao final é unha obra, é que claro. hai imprevistos, eso é así, non ten máis. Pero si, nós sí que temos feito eso. E claro, ao final ven todo un pouquiño o que falamos sempre, ao final é o carto. É Claro, que ao a final... ver, é que a vida é así, a xente non queres facer unha obra e tes que limitarte o que tes, e nosa é igual, temos que limitarnos a esas cantidades. Tes sempre un pouquiño de marxen, hai veces que me piden, pois neste último programa, que non podo desvelar, pero a medio programa Javier pediume por favor, que lle trouxera alguén porque non acababa. Xa. Bueno, pois aí non miras, tes que traer unha persona, que pasa? Que nesta época de tantísimo traballo é moi complicado. E os Xa. materiales que subiron moito, que creo que alguén escribía por aí o da madeira, está todo carísimo. Si, é que o da madeira tamén é tema candente. Porque, claro, porque tío, ao final, isto é unha obra, é o que falamos. O primeiro que é unha obra. Pero ao final tamén tes que, máis ou menos, tes que ter en conta que isto é un programa de televisión. Claro. É un pouco o tema da pintura, é o tema da madeira tamén. Ti tes que ter un impacto visual de cando empeza a obra a cando acaba. Quiras que non. Entón, eso tamén non che cambia un pouquiño a tua maneira de traballar. É dicir, ti de ser, non sei se dicir arquitecta 100%, a xa ora ter un pouquiño chip de, bueno, arquitecta 100%, pero visualmente tamén teño que telo moito en conta. Hombre, sí. A ver, nós, o programa ao final son o antes, moita xente o que lle gusta é ver como está todo terrible, o primeiro, despois está o desarrollo da obra que intentas que sea agradable, entretenido, porque senón sería un tostón ver ali Claro. a Javier solo colocando, a ver, ou enfoscando, intento que participen os da casa. Esa quizás sea un pouco a parte máis de programa de televisión, para que os da casa participen, bueno, para que sea entretenido. E despois definitivamente é o resultado final. Entón, o que buscas é que a xente se quede como impactada, non? Que Claro non que... é solo o feísmo que tamén, senón que o cambio sea notable, que lles guste. Claro, que ao final esa mítica imagen de final de capítulo de o antes e o despois que chame moito a atención, que eso sí que se nota un pouquiño, pero hai por exemplo moitas cousas que nós estamos comentando en plan que che salía, bueno, isto frámolo con madeira tal, pero deixa a madeira, falle a entrada á casa que está en lama, pero claro, despois para pensar e ti, claro, que hai que facer a obra, ten que quedar ben, pero este é un programa de televisión, ao final... Ten que ser resultona. Claro. Entonces, aí falaches, por exemplo, tema xardíns, non? Que aquí en Galicia, non sei que nos pasa cos xardíns, e máis teño dito moitas veces, somos moito da horta, non? Da Sí, horta, do invernadero, sí. dos tomates, dos pementos, bueno, eso é unha maravilla. Pero despois o xardín, non hai cultura de ter o xardín bonito, cuidado, non, como moito cortamos ya a erva que non medre moito, que non pasa do xardín, e xa está. Entón, nós sí que nos paramos Laira moito co tema das plantas e tal, que ao mellor para moita xente dirá, é para que gasta os cartos neso, non? Xa. Pero é importante porque tamén queremos que se note, non, a diferencia do que se pode facer. E bueno, a ver, ao final é iso, é un programa. Claro, que ao final estás compaginar un pouquiño. Claro, ao final é un programa e eso tamén notas un pouco nesa fase intermedia que diste, non? De presentamos a casa, presentamos a obra, e nesa parte intermedia que se vai facendo a obra, hai momentos que nós temos aquí un debate tremendo de que se son reales, ou sea, se son preparados ou se son reales. Porque, non sei, por exemplo, había unha casa que non sei onde era, que era unha casa de 2 plantas con fallado que medía igual 26 metros de alto, e un neno de 5 anos pintou cun rotulador toda a casa de arriba a baixo, porque non lle quería desarrasar a fachada.
E dis ti, a ver, ese é Bueno, preparado? a ver, eu O que se pode decir, o que se pode decir. eu desde logo non vin quen pintou a fachada. Ben, igual que non vin o chocolate de churros de Fina, Sí. igual que non vin quen tirou o non sei se recorda alguén Begonte, que caía un porche na casa, a casa tiña un Sí, porchiño diante que eu quería arreglar, non o quería facer novo. Ben, e o porche en teoría caíu, é e eu máis pensei sempre que caera, é hasta que nunca era tamén o vi un invernadero. programa. Ese tamén foi nese programa, Foi nese tamén. exacto. Sí. Pero aí, vamos a ver, ti pensa que a xente da casas, que son sempre xente real, que é xente como se ve, porque Mm. eles non van facer do que non son, porque non son, bueno, nin nós, non somos actores, non somos capaces de ser quen non somos, non? Entonces, eles eran encantadores, pero eran eran Claro. pillos. El xa, é que xa o primeiro día cando o coñecín, xa lle vías na mirada a pillería. Entonces, el quería a fachada. Evidentemente, non a pintou, era a idea que tiña, pero bueno, eu sei que non o fixo sin un permiso relativo de quen mandaba. Xa, Meu non, pero bueno, a ver, que tampouco non eran xente tan informal, digamos. xa. Pero que sí, que el tiña esa pillería e que sabía levarche ao que a el lle interesaba, porque a xente é real. Despois si é certo que podes forzar un pouquiño, pois o que é Rosmón. xa. Pois sale ao mellor máis Rosmón do que ao mellor diante da cámara faría. Pero el é Rosmón, é dicir, el é así, non se inventa a xente un papel que non ten. Claro, Nese un claro. programa moi real. Eu creo que se nota. É dicir, eu creo que se nota que nós somos como estamos, como salimos, Sí, no, eu faloche de casos moi concretos, por exemplo, este da fachada, ao final era en plan, quero que me arregles a fachada e pinto a fachada. Pero depois hai outros casos, eu acordo un que non sei onde era, que tiña pegado a casa un galpón que o teito tiña as míticas vigas estas de carballo, vellas ou mm, tal, e vos cortara as vigas para volver a colocalas, e jardou unha no galpón do veciño. Que sí. diste? Vamos a ver. Vamos a ver. Ese foi Nicasio, o meu Sí. querido amigo O Nicasio. que quería tirar co martelo ao galpón do veciño tamén. Sí, Nicasio era todo xenio. Eu que conste que non estaba cando se puxo así todo eufórico que iba contra a Sí. veciña, eu non estaba, a min contáronmo despois, que eu fun tranquilizar, e bueno, despois vino na grabación, pero bueno, Nicasio era terrible. E os veciños tamén eran pillos, porque bueno, eso sí que pasa moito. Empezas a notar como unha envidia, chamémoslle así. Sí. Vale, entonces nós empezamos e normalmente todo é ben, non? Falamos Sí. co veciño, se nos deixaba aquí meter os coches, por exemplo, que somos moitos. Sí. Entón ao primeiro din: sí, pero pois vanse enterando, ai, vanlle facer isto, é gratis. E pois aí empeza a vilo, é porque a el. E Claro. logo el, sabes, estas cousas dos veciños. E iso trae problemas. De feito, tivemos problemas en obras cos veciños que moitas veces non salen porque non se emite. Xa. Pero, bueno, nun caso chamaronos a Guardia Civil, con eso digo. Daría para facer unha serie aparte, non? Alicia Sí, Fea. eso. No, hai que sufrilo, hai que sufrilo. Claro, porque aparte, claro, o tema de Nicasio, mira, Repolete e Jacobo Marelles sabían que falaba de Nicasio. No caso de Nicasio era, claro, ainda era peor porque vale, o veciño ten envidias e tal, pero é que nese caso as casas estaban pegadas, entón aí é moito peor. Aí é moitísimo peor, porque se eu teño a miña casa aquí e o veciño ten a casa na finca do lado, vale, terá envidia ou non, pero pouca merda me pode facer. Pero claro, estando pegadas, como te pases 1 milímetro, como Javier pique 1 milímetro para a esquerda, Sí. De feito, descartamos casas, algunhas veces descartamos reformas, porque as vemos moi complicadas por culpa das medianeras, por exemplo. claro. Moi gallego eso, Sí, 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 Marco, sí. Sí, sí, sí. cerrar, o que decía o do cierre, deixa o marco libre, non? Claro. Ti se non tenes problemas, ti cerra co marco libre, deixa libre. Entonces, eso sí que te encontras, pois unha casa que resulta que temos muro medianeiro. Eso, problema. É Claro. dicir, aí telo asegurado. Aínda levándose ben. É dicir,
que non é... Moitas veces os problemas non veñen co veciño co que te levas mal, que deses ao esperas. Claro. O problema ven cando ti te levas de maravilla e despois se meten doblada. E esas cousas pasan e son moi daqui, e xa sabes que aquí había mortes por... Eu creo que, a ver, quen sea da aldea que levante a man que non viu un caso deses. E logo os Todo o mundo. pleitos, que fan os abogados e lle quitan os pleitos de lindes, de marca, de medianeiras. É dicir, eso é... Mira, eu acórdome É a nosa porque... idiosincrasia. Eu acórdome porque como do meu lugar non me ve ninguén, que a media idade de 80 anos, pois entón podo falar pa diante. Eu acórdome que no meu lugar todas as casas eran como as casas da aldea vellas, tiñan a cuadra dentro da casa, sabes? O noso comedor salón antes era a cuadra. Na casa da miña avó é así tamén. Igual, pois no meu lugar eran todas. E non tiña dúas escaleiras ou así para baixar o comedor. Claro. Ves? Porque non A nosa. rellenaban tanto, a cuadra estaba má baixa. A nosa, outras igual non. Eu acórdome cando un veciño noso, pois, convertiu a súa cuadra en salón, a parede de atrás daba pa unha eira. Unha eira, o sea, non era ningunha casa, era unha eira cun hórreo ali ao fondo. Pois non lle deixou sacar a ventana para atrás, porque solamente había medio metro de... menos de medio metro hai de distancia. E non lle deixou. E dixo, espera, veró, deixa abrir unha ventana. Que noi. Somos unha casa, unha aldea de 6 casas que nos levamos todos, o sea, se che fai falta pan a ti, ves a miña casa a collelo, íbamos todos xuntos a poñer as patacas, ao millo, todos xuntos. Pero cando lle ven a tocar ali, que no. Eso é moi gallego, eso é moi gallego. Sí, eu non teño nada en contra tú, Claro. Nós, como sempre. Claro. Pero o teu no teu é o meu. É o meu no meu. E por eso estou moi seguro de que houve casos como eses que eran en plan, mira, vamos marchar daqui porque pode ser armar unha... Cuidado. Sí, nós tivemos algunha... De feito, é unha cosa que preguntamos sempre cando imos. O muro como é? Muro de cierre. É teu? É medianeiro ou é do veciño? Se din, é do veciño, falar co veciño. Mire, podémoslo recebar por dentro? É meu, vale, bueno, aí xa... E ainda así sendo teu, ainda o veciño pode vir dicindo... Que Sí. Entonces... Si, no, eso sí que é fuxón, Mira, preguntaba en Burgal se algún vez vos faltou un saco de cemento ou algunha ferramenta. Non, que eu sepa, non. A verdade é que nunca tivemos problema con eso. Porque sí que é moi gallego, Sí, tiñamos dúda. Bueno, a verdade é que aquí vou falar mal, pero bueno. Cando fomos facer o de Montexalo, non tiña moi boa fama. Patricia, que traballa comigo, é da Laracha. Entón, cando dixen, temos un ali en Montexalo, e dímelo, ui, en Montexalo. Ten cuidado, ten cuidado, que aí vamos levar a ferramenta de noite. Pero non, nunca nos faltou nada. Tamén é verdade que son moi intensos os días, sempre hai xente nas casas, sabes? Claro. Non é como noutras só. Claro, porque sí que tiño a dúda que en plan... Non, eso é verdade que non. A vosa jornada ten que ser tremenda, o sea, tendes que estar ali, pero de sol a sol, casi. Sí, bueno, eles máis que a min. Sí, claro, me refiero... Sí, bueno, eu falo que non é o traballo deles, pero sí, non solemos madrugar moito pola mañá, porque moitas veces temos unha hora de camiño, non sempre, cando é máis dunha hora e pico, xa quedan a dormir no sitio onde se grava, pero sí, eles empezan a mellorar ás 8:30 ou así, e despois hasta que se acabe, hasta que non haxa luz. Claro. E iso no verán, imagínate, poden estar hasta as 11 da noite. Sobre todo Javier, mira, Javier é tan... El programa, sabes? Isto ten que quedar feituoso. Porque además ele é consciente de que se non acaba, dar paso aos demais. Entón, hasta que non acaba o que ten pensado, é capaz de non marchar. E si, fan moitas horas, a verdade que sí. Xa, é que eu me imagino que... Porque, a ver, ao final é isto, son todo obras en fora, vos supoño que gravaredes, pois, primavera, verán, por aí. Non, tamén grabades inverno? Sí. Gravamos, mira, Guitiriz, que envía o programa, había un dos días que chegamos pola mañán que estaba todo congelado, todo. Guitiriz igual non o vin, Sí, pois Guitiriz é un programón, é un programa
que non tuvo moita, o sea, tuvo audiencia, pero non a que se merecía. Se podedes ver o programa de Guiriz, de verdad que vale a pena. É un programa, unha obra preciosa, era un depósito veciñal, estaba moi ben. E era en inverno, enero, de feito puñan nos lume, porque comíamos no pallal que el tiña do Xa, tractor, e tiñan a típica estalareira que se facía fora, sabes, xa, non, sí. non a de pedra, Non a de non, a pedra de dentro. estalareira, Sí. e o pobre puñanos ali lume para que nos cantara. Pasábamos máis frío. Pois mira, ahora que falas das audiencias, eu isto xa... Porque é iso, non? A idea cando traio xente, cando traio xente así como a ti e tal, é evidentemente conocervos a vos, o que facedes, neste caso o programa e tal, pero tamén gustame que vos un pouquiño sepades como vai isto de Twitch, non? Que pasa aquí en Twitch. Eu, por exemplo, cando empecé a puñer este programa, a reaccionar a él, fui antes do verán, que eu no verán parei, entonces aquí se paras estás muerto. Pero era antes no verán, e estábamos pois máis ou menos como ahora, 30 personas ou así, vendo o programa, e o comentario que máis me salía a min no chat é: pero este programa de cando é? Cando fixo a Jaya isto? Isto cando sale? Isto, a xente está moi desconectada da tele. Sí. Moi desconectada da tele. Sí, é moi difícil o tema das audiencias. De feito, a min o que me sorprendiu cando empecéi, eso sí que fui pa ben, que sí que hai máis xente que ve a galega do que te esperabas. E eu Sí. debo dicir que eu non vía nada, é verdade, que de feito empecé a ver algo, a ver, porque cando empecéi con isto, decía, Dios mío, vou ir a unha entrevista, vou ir a algo, de feito eu fui ao Land Rover, que foi unha gran Xa. experiencia. Entón, eu o Land Rover virou suelto, sabes? O Sí. típico que faz un pouco de zapping e velo pasar, pero iba a facer unha prueba que era acertar quen era unha señora que nos levaron ali, e eu non sabía de que iba esa prueba, o sea, tuve que documentarme. E descubrín, de verdade, e agora van dicir, bueno, falla a pelota porque está na galega, pero teñen programas de moita calidad, e teñen programas culturales que están moi ben. O que pasa é que non, bueno, non temos costumbre de vela, despois hai outros programas que a xente pois asócianos sempre ao mismo e non gustan, pero ten unha programación en cousas que están moi ben, Eu eu lle había que dar unha oportunidade. Eu agora vou tirar unha pedra en contra da Jalleja, que solamente non me deixa tirar nunca nin que hai máis xente da Jalleja aquí, non nos venden nada. Non nos saben vender nada. Nada de nada. Nada. Pois seguramente, mira, están escribindo aí Desmontando Galicia, por exemplo. Empezámolo a ver aquí. Empezámolo a ver aquí Sí, a xente flipando. é un programón, A xente flipando, flipando. Mira, fixeron, además, bueno, da produtora nosa, non? Pero fixeron un programa de inventores que recorrían Galicia con xente galega que inventaba cousas, non? Explicaban desde un que era un inventor clásico, non? Pois máis antigo, hasta un destes ocurrentes da hora que che inventan calquera historia, non? Estaba genial. Indianos, facían un recorrido da arquitectura indiana de Galicia. Hai moitísimos programas que teñen moito interés. Moito. Que eles ao mellor tamén tes razón, ti, que non nos venden, Non, para nada. Para nada. De feito, mira, ti Repoleta, non? O Land Rover sí que promocionan. É que eu xa non me refiero tanto a que salan anuncios, sabes? Durante a emisión do día ou que poñan tal. Eu me refiero a que ti, por exemplo, se queres char a unha media idade da xente que me ve a min, non? Que a min a xente que me ve, pois terá 20 e pico, 30 e pico, tal. Ti hoxe en día tes que ter internet. Tes que traballar en internet. E ver programas, ver o vosso programa na página web da Jalleja é horrible. Sí, vai pero mal. horrible. Horrible. Non é nada intuitivo, non nos venden nada, non sal nas redes un enlace, pois, capítulo 1 da nova temporada. Pois, joder, as redes da Jalleja que poñan, aquí tendes todos, védeos aquí podedes ver todos os programas de Alicia Bonita, aquí, nada. E despois o dos horarios, que si arrancamos ás 10, despois ás 10:30, despois ás 11, despois ás 11:30, que diste, madre mía. E digo que se venderan, é que teñen programos Desmontando Galicia, cando puxen aquí, estamos vendo outro día aquí, o de Lugo, o de Pontevedra, o da Costa da Morte, non sei cal máis. A xente flipaba, era en plan, pero isto que bonito é, que ben o fan, como reconstruín, flipaba, porque ninquén o ve.
A ver, dos que están Bueno, aquí, dos que están aquí. mira, eso pasou, mira, nós tivemos a primeira temporada que foi un éxito, non? Hmm. E despois veu a segunda, e a verdade é que a segunda non nos promocionaron moito, as cousas como son. E cando volveu a terceira, houbo xente que pensou que era a segunda. É Sí. dicir, houbo xente que non se enterou de que Hmm. houbo segunda. De feito, na terceira repetiron moitos episodios, porque houbo repeticións, Sí. porque como iba tan ben, a verdade é que, bueno, aproveitaron o tirón e repetiron programas da primeira e da segunda que seguiron tendo un 11 a un 12 de audiencia, sendo reposicións, é dicir, que non eran programas novos. Hmm. Pero moita xente non se enterou, porque claro, se non che promocionan, se a xente non se entera, pois pasas desapercibido, e neso sí que é Sí, verdade. sí, tal cual, tal cual. E aparte, eu diuche que son programas o voso, Desmontando, hai miles máis, que ahora, por exemplo, hai un que non se me ven á cabeza, que tamén vimos aquí, que a min de vez en cando entran aquí colgados que caen non sei de onde, que son de Valencia, ou son de Andalucía, ou son de tal, e ven o programa e din, hostia, que guapo. En plan, a ver, non Mm. entenden todo o diálogo e tal, pero din, que tal, que guapo, tal, onde está este programa, como podo ver? E pasas o enlace e mi isto non carga, agora escuítase mal. Eu creo que se souberan vender ese 11-12, Pois sí que era me ve fácil un xente de 20, fora, porque me teñen escrito Era ao fácil un Facebook e 20. ao Instagram. Claro, pois é unha pena. Si, é unha pena. É algo general que dá moita pena, porque é o que diste, estánse facendo cousas moi chulas. Moi Sí, chulas. é que, a ver, hai máis cousas que Land Rover, Casamos e Luar. Claro, O que pasa é que ao mellor pois van a unhas horas que a xente non se entera e polo que ti dis, pois se non vai ben velo sin internet, pois claro, ti ao mellor un sábado ás 10 da mañán pois non estás vendo a tele ou non ves a TVG, claro. pero ao mellor pois sí que tiña que funcionar mellor as plataformas para que o poideras ver noutro momento, que ao final funciona todo así. Eu dicho que é unha pena porque eu estou seguro que é un programa como o voso, non vou comparar con ningún nombre en concreto, pero en outra plataforma tería o doble ou triple de xente vendovos. Porque eso, Bueno, xa non é é xa non é entretenido, é divertido, ten ese punto de mover un meu marco, de roubar unha columna, e ao final é unha hora que che pasa no aire, o sea, é que pasache no aire esa hora. É como que queres ver máis, ou polo menos, xa chivo, a xente que me ve a min, que o ve aquí canda a min, todos din o mismo. Todos din o mismo. Pois moitas gracias. Mm. A ver, é verdad que, bueno, debo decir que a parte de nós, non, que nos vedes, e que intentamos pois, ser nós, bueno, facer o mellor posible, temos detrás un equipo que son unha pasada. Xa. E despois o cerebro do programa, que para min é, bueno, a min o que sei, o pouco que sei, que non sei nada, enseñoumo el, Carlos Quirós, que é o noso director, é unha pasada. O sea, como sabe levar todo, como entende o programa, como entende o rural. Eu para min, de feito estuvo nominado aos Mestre Mateo na primeira temporada e era moi merecido porque é moi bo. A Xa. parte, bueno, despois de montaje está Iago Barrado que vive o programa. Hai xente moi volcada, sabes, con todo. Entonces eu creo que ao final se nota no resultado. E, bueno, é Sí, unha alegría que vos guste. Sí, así notase moito. Eu, a única queixa que teño é do primeiro capítulo. Do primeiro capítulo teño moita queixa. Sobre Das todo... señoras No, Boiro, co cámara, co cámara. Non sei se era das señoras en Boiro. cal era ese? Que non houve un momento que salía ali enfocando unha rata morta, despois enfocaba o can lambendo no que non se pode lamber. A ver. Bueno, ese foi o primeiro, a Sí, ver, é. bueno, non sei, sí, aí é porque había bichos e Había moito bichería, pero non sei. había sí, o O de primeiro foi Boiro, verdad, Repoleta? Era Boiro, era Boiro. sí, Vale, sí, sí. sí. Aí notouse moito Bueno, que foi en plan, este é o primeiro, pero a partir de ahora, chavales, bueno, e perfeccionamos moitas cousas, cambio. É que do primeiro ao segundo cambiou moito, Claro, Moito, imos mellorando tamén, porque antes pois caíamos ao millor, caíamos máis no americanazo este de vou facer, e despois non podo, Claro, eso xa. abandonámolo, porque eu creo que tamén se busca ser o máis natural posible, sabes? Non forzar, non forzar historias que non, aínda que, bueno, a mellor algunha situación si se pode ver máis forzada, porque non deixa de ser tele, Claro. pero intentas que sea natural, que sea unha obra
Eu creo que melloramos, moitas cousas. Sí, no, sí, a ver, se xa do capítulo 1 ou 2 se nota un cambio bastante grande. Ese primeiro que facía, que de feito houve parte pequena da xente que me ve que non lle gustou ese cambio, que lle molaba o tema do can lambendo nas súas partes, Eu non me acordo deso, verdad? Pero Pois, pode ser. Pode ser. dijo Chou que preguntaban por aí, supoño que non o saberás aínda ou que non será cousa túa, se vai cambiar o día, se vai seguir sendo luns á noite ou se vai cambiar o día. Pois mira, non o sei, pero bueno, eu imagino que non, que vai seguir sendo luns. Sí, porque os outros, a galega xa ten marcado bastante que votan cada día. Xa, Solán Rober é o xoves, Luar, Bamboleo, a serie, é dicir, teñen todo bastante marcado e eu creo que seguiremos o luns. Non sei se cando acabe desmontando Galicia, se van esperar un poquinho máis, pero imagino que volveremos o luns. Claro, porque ao final é o que distía, a ver, Land Rover, Luar, Bamboleo, os días de horario prime time na Gallega tampouco hai tantos disponibles. No, é que despois quedache o domingo, casi sempre botan unha serie, Sí. unha película, e queda o luns, que solía ser como máis, digamos, cultural, non? Vamos chamalo así, ainda que o noso está aí nesa liña fina. E despois, bueno, botaban o martes está Casamos, me parece. Se martes ou miércoles, sí, por aí, sí. Depois, é que Casamos creo que o andaban movendo. Sí. E despois tiñan os de cociñar, que durante moito tempo estivo... Non me Cal estivo? sale agora o nome. Larpeiros. Bueno, non me sale agora o nome do programa. Larpeiros, exacto, vale. Larpeiros, sí, que Larpeiros estuvo moito tempo, menos agora esta temporada. Entón non lles queda moito máis, só hai 3 días nos que te podes mover, o resto, si ves, aí está. Sí. Os martes. Eu imagino que seguiremos os luns. Que para ti tamén ten que ser un... A ver, és arquitecta, non? Supoño que o orgullo é que a obra quede ben e tal. Pero, joder, que estás no prime time da Gallega, que tamén ten que ser un orgullo, digamos, non? Mira, cando empezamos con isto, o chiste na miña casa era, bueno, ti di que sí, hombre, di que sí, que total, isto van te cambiar, isto non vai, non, bueno, porque pensamos que despois o programa non iba a seguir comigo, non, bueno, despois seguiu. Despois cando me dixeron, tal, dicía, bueno, hombre, bueno, no prime time. Ese programa van te botar un sábado ás 10 da mañá e non te vai ver nadie. Eu, vale, despois dignos. Non, ides no prime time. Siguiente, bueno, ides no prime time. Quen ve a galega? Claro. 2.000 personas, ni Santa Comba te vai ver, olvídate. De repente, claro, vente, pois ao mellor pinchante 250.000 personas nalgún momento. Entón, o máis fuerte para min foi o de levantarte o martes para mirar as audiencias. Sí, non? Eso era como, pero isto que é? Eu que estou facendo? Sí, ao principio sí. Era como levantarte, non, a ver se che mandaban cantos sacaras, ou ir para a cama dicindo, bueno, xa foi, a ver como vai. Eso na cabeza dunha persona que non ten nada que ver coa tele, é como, non mo creo. Xa. Sí, no, a ver, eso pasa en todos lados, o sea, eso a maior escala, a menor escala, pasa na tele, pasa en Twitch, xente que ao final xente que eso, que ven de fora do medio, ao primeiro tema dos números sí que distí, joder, 100.000, 200.000, 300.000, madre mía, sabes? Claro, ti aí alucinas un pouco, dis, e agora, cando te coñecen pola calle, agora, cas mascarillas non tanto, eu noto que é moi raro, a veces sí, que se dan conta quen eres, pero ao principio cando te, pois eso, aquí en Santa Comba non, hombre, un Mazaricos que xa me conocen, ou xa me conocían polo traballo, pero cando sales daqui e te saludan en Coruña, ti dis, Dios. Xa te digo. Mira, deixa parar un segundinho porque quero agradecer a Dr. Fantomas que se suscribiu co Prime, moitísimas gracias, que bueno, é a maneira que teño de seguir facendo estas cousiñas e de apoiarme e que de verdade, moitísimas gracias por ese Prime. Non sabes o que é un Prime? Ou sabes o que é un Prime, Rosa? Teria que preguntarlle aos meus fillos, porque eu non teño nin idea. O Prime é que ti, cando tes Amazon Prime, o chama esta das series e de todo o rollo, o dono de Twitch é Amazon.
Entonces, tes unha suscripción Prime gratis cada mes. Entonces, se suscriben ao meu canal, por exemplo, a min danme $1,50. É Ah, como a maneira que temos de poder de mantelo. poder mantelo un pouquiño. Entonces, este mes xa cobro, chavales. Ah, moi ben. Felicidades. Eso, que moitas Eu non gracias. sabía nada desto, eu a verdade é que teño 2 fillos, Nicolás e Gonzalo, Nico fai agora 13 anos e Gonzalo fixo 10. E son eles os que estaban todos eufóricos con isto de Twitch. A nai Como é, fixeron Nico, Twitch. Nico e Gonzalo, Nicolás e Gonzalo. Nico Gonzalo, un saludo de parte de un bobo que emite en Twitch. Eso, sí, pois seguro que, bueno, ahora igual xa estarán casi deitándose, están aí con seu pai na habitación, pero se te están vendo ahora mesmo xa flipan. E mira, falando dos fillos e todo isto, ti tes arquitectura, estudio de arquitectura. Ti tes Galicia bonita. Ti tes familia. Complicado. A ver, habrá épocas nas que igual non, pero cando estás grabando a tope Galicia bonita e tes 4 obras por acabar e tal, ten que ser jodido, eh? Sí, está sendo, sí. Levo un ano complicado. Pero, bueno, o único que me digo a mí mesma é: "Rosa, es nova, se non traballas agora", con eso dicían sempre, "traballa mentres sea nova que despois olvídate". Entonces, bueno, facemos aí un esforzo, fago moitas horas, bueno, traballo moito de noite, desde que deitas aos nenos e van pa a cama e tal, pois despois volvo a coller o ordenador, fago moitas horas. Pero bueno, é un momento tamén. É verdad que agora hai moito traballo no noso sector. Xa. Houbo épocas donde o noso, pois, había traballo, pero non tanto. E agora mesmo, pois claro, xuntas unha época de moitísimo traballo coa tele, e bueno, un inicio de curso, setembro Claro. é tremendo, porque claro, os nenos empezan o cole, que esas reunións dos pais, aí teño que tirar do meu marido, que bueno, que sí que me axuda, e bueno, e imos tirando. É Mulleres traballadoras, que non se pode conciliar, difícil. moi difícil. Pero dentro desa locura de chollar, de todo tal, para ti é un punto a favor ter o estudio en Santa Comba? Eu sei que terás que ir ás obras, terás que ir a gravar e tal, pero que estea o estudio en Santa Comba, non sei, de alguna maneira axúdache a estar na casa, a estar, non sei. A ver, axúdame a conciliar, porque eu vivo Sí, en sí, claro, Santa esa parte, esa Comba. parte. Estou de acordo con Óscar, que di que a conciliación non existe, estou de acordo. É moi complicado, eu son unha muller que está traballando moito, que levo un estudio eu sola, que non teño socios, son eu Claro. sola, non, porque hai veces nunha ocasión me dixeron: que ti tes un socio". No, de feito creo que somos poucas mulleres que teñamos un estudio de arquitectura solas, cunha carga de traballo importante. Eu agora teño 4 persoas á miña conta e outra persona teletraballando, o sea que imagínate, non é fácil. Xa. E cos nenos, que pasa? Estar en Santa Comba facilita un pouco, pois, poder ver os meus fillos, non é o mesmo ter que salir para Santiago ou para Coruña que Claro. traballar a 5 minutos do cole ou da casa. Pero despois, a hora ao mellor de medrar a nivel de arquitectura, a xente sigue tendo un pouco de o arquitecto da ciudad grande, non? O Xa. avogado da ciudad grande ou o médico privado da ciudad. Sí, no, eso é así. Eso é así. Entonces, bueno, estar en Santa Comba, pois quizás ao mellor a hora de poder abarcar máis, pois non é a mellor ubicación. Pero eu estou moi contenta, teño moitísimo traballo en Santiago, en Teo, en Brión, en Ames, quer dizer, eles veñen aquí, aos meus clientes, non vexo problema. Despois é unha vida máis tranquila, eu estou encantada vivindo nun pueblo pequeno. Claro, que eu por eso me refería, non? Ao final é o teu pueblo, pero de sempre, eses momentos que teñas libres ou que serán pouquiños, claro, non é o mismo estar en Santiago e os fillos estudiando en Santa ou xa tes que ver a familia toda, ou xa, non sei. Eu refería máis a eso, a estar no ambiente de sempre, eu se pudera estar traballando na miña aldea, eu, bueno, donde teño que firmar? Claro. Sabes? A ver, para min de feito, eu marchei estudar a Coruña. Nunca me planteei se iba a volver a Santa Comba ou non, a verdade que nunca o pensei, nin se quería volver, porque claro, nós marchamos a estudiar, marchas para a universidade,
E tampouco te faz, hai xente que sí, que sabe que quere marchar e quere vivir na ciudad, Mm. outros saben que queren volver. Eu a verdade que tampouco non era algo que tiña en mente. Pero o meu marido é abogado, e xa acabara de estudiar antes que é un pouco máis maior que a min. Entón, ele empezou a traballar aquí, en Santa Comba. Entón, bueno, cando eu acabei, dixemos, bueno, pois que facemos, non? Xa. Onde iniciamos a vida? E dixemos, bueno, pois quedámonos en Santa Comba. Eu, pois pareciume ben, sabes? Non, eu Ujú. vivo a gusto aquí, tuven os meus nenos, criámolos aquí, creo que se vive igual de ben que en calquera ciudad. E se tes ganas de ir un día ao cine, pois colles o coche e en 20 minutos estás nas Claro, Cancelas, en claro, é Santiago, que é quero así. dicir, tampouco Espera, teño que parar que di por mi son. eh, Mazaricos é concello ou pertenece a Santa Comba? Para que me bueno, enfado. Para por que me favor, enfado. Mazaricos é concello propio, é Mazaricos é independente. concello. Inda que pasamos media vida en Santa Comba, eso tamén é verdad. Bueno, Ora, non, porque vai por partes. Hai unha parte que tirades para Santa Comba, ti non sei para onde. Fieiro que tirades máis cara Noia, pode ser, non? eu tiro para Santa Comba. Eu Ti tiro para tiras Santa para Comba, Santa sí. Comba. Ao Porque final, o das Mazaricos, Maroñas tiraban para Santa Comba, e máis tiraban dos do sí, Pino que iban para Santa Comba, que tiraban dos da sí, Picota que iban para Santa Comba, e eu metínme nesa cadena. Eu era o aí último da cadena, pero... tirabas para aquí, porque hai xente que tira para Noia sí, pa e Muros, pa outros que Noia, sí, tiran sí, sí. para Muros, para Serra. Si, Sí. estades aí Sí, pero eu sempre fun de Santa Comba, sempre, sempre, sempre. E dame moita pena como baixou todo de Santa Comba, porque antes me daba gusto. Bueno, estamos en recuperación, da marcha, o sea, fago un chamamento, Sí, eu non salo, de noite, a min eu fun iso non. fai un mes fun. E xa había 5 ou 6, creo. Ui, pois agora non Sí, sí, quero nin sí, ir, eh. desde que eu fun xa abriron 2, polo menos. Ou máis, eu creo que houve un sábado que me dixeron que abrirán 6, así, dun golpe, agora aí, ves, aí xa sabes, Sí, non, sobre todo, claro, claro, sábado de noite, sobre sí, sí, todo sí, sí. sábado de Sí, sí, noite, sí. sí, está recuperando Santa Comba. Sí, era unha pena, porque pasa en Santa Comba, pasa en Mazaricos, pasa en todos lados, imos ao tacho porque hai poucas que fagan como a ti, que onde vou abrir o meu negocio? Pois en Santa Comba. Hai poucos. Bueno, porque vamos a ver, eu entendo que pode ser, ao principio cando empezas, eu debo dicir que non foi máis difícil, porque nun sitio pequeno tamén nos coñece máis xente. Claro. Entón sempre é máis fácil empezar, que se lle fala a casa ao primo de teu pai, a miña primeira obra foi un galpón dun señor de San Salvador. A ver, va, é Xa. que todo se ve agora, ai, que ten un estudio Claro. con moita xente, sí, vale, pero a primeira cousa que eu firmei foi un galpón para meter un tractor. A ver, Xa, xa, xa. despois sí, despois faslle a casa ao primo de teu pai, á muller, aos amigos que son os que che van dando unha oportunidade. E despois aí está nas túas mans, de como ti queres aproveitar esa oportunidade. Traballar ben, duro, estar aí, porque non é ala monto e xa recollo cartos os 2 días, Claro. eso non é así, hai moito traballo de fondo. E despois, aínda que estés nun sitio pequeno, pois mira, eu estou na tele, e estaba en Santa Comba. Entonces non sempre estar nun sitio pequeno significa que teñas menos oportunidades. O que pasa é que tes que traballalas e quizás ao mellor un pouquiño máis, non che digo que non. Xa. E Pero máis, ao gañar, final, volvemos ao de sempre. É como a idea que ten todo o mundo xa na cabeza. Eu aquí o único que pode haber é vacas, aquí non imos char a ningún lado, vamos marchar. Eso tamén é un pouco como o feísmo, é unha mentalidade que está moi metida dentro de nós que é complicado. a ver, pero é que mira, eu solo hai dúas, mira, hai dúas cousas, e teño escuitado tantas veces que, bueno, eu sempre fui un boa estudiante, entonces, bueno, no meu caso se daba por feito que eu iba a estudiar, non? Pero nós, unha das cousas que oíamos sempre era o que non vale para nada, vai para albañil ou queda cas vacas. Sí, Era sí, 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 así. sí. O peor que podías, non, o meu o pobre xa non vale para nada, porque se facías un FP de mecánica, ainda eras algo listo. Sí, bueno, mecánica ainda sí, sí. É así de é así de triste. E hoxe en día, como está a xente que ten unha explotación gandeira? Son empresarios. Sí. É xente que ten que estar preparada, e que son, non ten nada que ver co que nós conocíamos de fai 30 anos. O que pasa é que temos que cambiar esa mentalidade. Sí, sí, é algo que costa, vai cambiando pouco a pouco. Eu, por exemplo, sabes con que eu vin máis?
En Mira, Mazaricos. di Repoleto dos albañiles. Sí, Efectivamente, ahora mira, non hai. dígoche unha cousa, dentro de 10 anos, ou xa che digo ahora mismo, hai albañiles que ganan bastante máis que moitos arquitectos. Bastante É que máis. non nos hai. Porque non os hai. E o que é bo no seu, eu dentro de 10 anos unha albañilería vai ser todo deles, porque levantas unha pedra e sáleche un arquitecto e sáleche Mm. un ingeniero, pero despois non hai xente pa os Para o traballos. E traballo en sí, non hai. mira, o que poñen dos gandeiros. Efectivamente, hoxe en día Sí, sí, hai un... de tos. É un empresario... Non, eu escuito, che. Vale, que como vou lendo aí, é que é unha cousa que me dá moita rabia, porque nós vivimos aquí e, home, a mí Mm. tamén me gustaría que os meus fillos, pois sí, que fagan unha carreira que sean, non sei, ingenieiros da NASA, pero que non temos que obsesionarnos con eso, porque cada profesión Claro. ten a súa importancia e deixar de esas cousas de antes, non? De un burro, no, ti sabes o traballo que é? Eu sempre digo, ti sabes o que é o traballo dun albañil saber encofrar unha placa? Saber Eso non é encofrar fácil, un é? tellado. Iso non é fácil. Non é fácil para nada, Entonces, é? para nada. Entonces, cada un ten que darlle valor ao traballo que facemos, valorarnos, e non despreciar, non? Que é o que moitas Sí, veces eu moitas veces tamén nós falámoslo moito porque ali en Mazaricos, bueno, cando quedamos e tal, non? Mazaricos é todo pedra. O sea, o 90% das casas son de pedra, os hórreos e tal. E en Mazaricos hai 2 canteiros. xa. Hai 2. Mm. Que dis ti, miña nai, a xente ten a idea do canteiro de bater na pedra e tal, son 2 canteiros que che fan pero maravillas ca pedra, maravillas. Sí. E hai 2. E dixi antes por aí, non sei se era Repolete, en plan, que os albañiles 150 euros ao día. Eu digo que en 5 anos cobran 250. Sí, o que queira. Fácil, De moi feito, fácil. mira, ti falas de canteiro. Mira, eu son neta, por parte do meu pai, son neta de canteiro. Bueno, e bisneta de canteiro, porque o seu pai xa era canteiro. Meu pai era albañil e tuvo unha empresa de construción e agora ten o meu irmán, que é albañil. Teño primos albañiles e teño tíos que teñen vacas. O Sí. sea, que sei precisamente como está todo. E ves que son traballos que cada vez van a estar mellor pagados porque a xente non os quere facer é unha pena porque además eu creo que porque moitas veces é a mentalidade, porque hai rapaces novos que lle gusta traballar cas mans, que lle gusta facer esas cousas, ou que lle gustan os animales, pero como ainda sigo o run aquel de ai, aquí non te metas, filliño, Claro, aquí non te metas, claro. ao mellor eres infeliz facendo outra cousa que non é o teu, e Sí, non. ganando moito menos. Eso é así. Eu, se eu ahora mismo, pois eso, non? Eu ahora no piso tal, quero reformar un piso, costa, costa, porque aquí na ciudad non hai un presupuesto que digas ti, madre mía, que máis ou menos está axustado. Que va? Se por cambiar unha ducha te cobranche 1000 euros. Ai, sí, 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 Mil sí, euros por cambiar unha ducha. sí. Por eu xe digo que na aldea ainda máis ou menos, porque nós temos o albañil que nos ven a casa, o mítico de confianza, sabes? Ese que chamas pa todo. Pois ahora sí, ahora está en 140. Pero ese home, en 3 anos, ponse a cobrar 250 e ten o mismo choi ou máis. O mismo. Sí, Por que non os hai? Non os non hai. hai. E pasa o E mesmo con despois fontaneros, con carpinteiros, porque falámoslo unha vez cando vemos o capítulo, é que carpinteiros que fan esas cousas, cada vez sí. menos, Sí, porque a carpintería pasou de ser o ebanista, o que facía, o que sabía facer un mueble, non, o que sabía a despois a cando veu o boom, todo era a metro, é dicir, saber colocar tarima, Claro. rodapié e portas. Entonces tamén se perdiu un pouquiño que é Sí, ademais, bueno, a o ver, traballo. seamos sinceros, todo isto de mueble barato, mueble de Ikea, mueble tal, tamén matou moito todo eso. A ver, non para toda a madeira, non para a madeira exterior, pero eu, por exemplo, tiña un tío que facía moito madeira interior, fixo a min, pois, muebles da habitación, a mítica, cantas as casas vellas, dreitas, a mellor non estaban. E facía un mueble adaptado á parede e tal, e iso todo acabouse. E facían obras de arte facían. Bueno, os muebles de castaño tallados, dime ti, encontras algún chinero por aí que ainda queda, eso é unha maravilla.
O que pasa que agora perdiuse moito. Mm. É unha pena porque agora sabes que pero é como ca roupa, un pouco con todo, buscas o rápido, usar e Sí, tirar. sí. Aburreme cambio, entonces Mm. ti se pagas un mueble de castaño torneado non é para cambialo aos 3 anos. Non, Entón, non. como xa non estamos a ver que levamos vai a outra velocidade, ao final adátaste a eso, o mueble barato, que bueno, barato ou non tan barato, que Xa, a xa. veces se pagan cartos por cousas que Sí, sí, sí. pero que despois sea máis fácil de cambiar ou de renovar. Si é unha pena. Todas esas profesións, pois é o que falábamos, pois ao final no voso sector ti algunha vez para topar alguén que lle botou unha man a Javier ou para topar alguén que che faga un portal non ha de ser fácil, non ha de ser nada fácil. Bueno, ahora mismo seguro que non, Non, non. porque agora mesmo a lista de espera para facer calquer cousa é larga. E bueno, hombre, despois sempre queda, non? Sempre queda xente pois que aínda vai aguantando nos traballos máis tradicionales, pero sí que é complicado. Eh, que puñan aí para que non estaba tal. Teu irmán non é albañil? Si, dixo antes que sí, que era Sí, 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 que sí. era albañil. Bueno, meu irmán, meu primo, meu tío, quer Sí, dizer, a ver, toda é unha é familia a casa dos de albañiles. Entonces, claro, eu iba che preguntar, ti xa de cativa quería ser arquitecta, porque claro, sendo todos albañiles, ou albañil ou arquitecto ou algo de construir, non? Algo de... bueno, eu sempre eso, sempre fun boa estudiante. Entón, bueno, eu sabía que quería estudiar. Eso tiño claro. Además, gustábame estudiar. Tamén gustábame dibujar moito. Xa me gustaba de pequena. Pero botei moito tempo que quise ser psicóloga, porque me Ostras, encantaba ler libros. Sí, de feito, empezar a escribir un libro e todo, despois abandonei. E quería ser psicóloga. Hasta os 14, 15 anos. Despois aí empezaron a facer unha casa ali en Rebordelos, onde eu vivía, era como unha casa moi moderna, para daquela era unha casa nova, porque o resto arreglábamos as casas que xa había, pero claro. casas novas de cero, falo ao mellor pois, do ano 92, 93, que eu tería 12, 13 anos. Entón, eu de noite pensaba en como sería esa casa por dentro. Xa. Pois non tería a cociña, xa na cabeza eu xa me iba pensando, pois eu faría isto. Entón deime conta de que me gustaba, dibujar, que me gustaba a arquitectura. Na casa nunca me dixeron, nunca, meu pai nunca me dixo Rosa fai isto, pero é Xa. verdad que eu vía os alí, el tiña planos alí de presupuestos, non, que tiña que facer. E sempre me chamou a atención. Eu creo que en segundo de BUP xa tiña claro que quería ser arquitecta. E o verán me gustaba estudiar psicología tamén, pero Sí. bueno, ao final o meu traballo tamén ten unha parte deso. Sí, ora sobre todo que sí. Pero sí que é curioso que diste o da casa nova, porque eso, claro, nós tamén pasaba lá que, claro, as casas que había arreglábanse. Claro. Cando eu, non sería moi cativo, pero sería 2000, sería polo 2000 ou así. Ali nunha aldea puxeron unha prefabricada. Uf. As vellas, paseando, paraban diante. Que era Paraban. isto, claro. É como collen aí, é cantas habitacións teñen. Pero aquí non collen. Pero, madre mía, é un pouco como distí, estamos super acostumbrados a que a casa de pedra, a cuadra de pedra, é como moito restauras. Como moito. Pero sí que cando metes así un elemento que tal, eu quedeime sempre con esa imagen de ver, pero 3, 4, 5 señoras diante da casa mirando. Bueno, pero aí entramos no dos veciños, Se faz unha Sí, casa moi pequena, bueno, para unha vez que se fai, e fai esa chea de cochos. Se a faz moi grande, bueno, como lle gusta presumir, non? Para que necesitará semejante casa? Bueno, eso foi sí, sempre a así. parte esta, como ao ser prefabricada, fui dun día para outro, que, sabes, Claro, fixeron a base e dun día para outro había unha casa. sabe. Era en plan, O hostia, isto que foi. diga aquí, Gordini, se che gusta máis reformar ou facer obra nova. A ver, a min gustame moito reformar, a verdad. Gústame reformar as casas. O que pasa que a obra nova é máis agradecida.
porque podes, bueno, Ten máis margen, non? Máis libertad, tes máis máis... margen. A verdade é que me gustan as dúas cousas. O que pasa é que a reforma tamén me gusta moito porque, ver o que falábamos antes, o antes e despois, sobre todo cando colles unha casa de pedra que xa ten encanto, non, Sí, porque xa ela ten encanto. sí, Entonces aí, pois, por pouco que fagas, ou a estropeas de todo, xa. pero cando colles destas casas dos anos 70 que non teñen xeito, e as melloras é moi, a min sí que me gusta moito. Gustache máis. Mira, xa me din aquí, deixa a Rosa descansar. Bueno, pois xa deixo descansar, que se No, bueno, eu encantada, xa sabes. levamos aquí hora e media. E agradeces entrevistas con xente tan auténtica. Ai, gracias. Jo. Sí, no, deixo descansar que xa son as 11, levamos unha hora e media, se queres vir outro día, ves outro día, Nada, cando queiras. pero Mira, que deixamos aí. preguntan aí se me arrepentín Aí sí, pasouse mesa. algunha vez de estudiar arquitectura. Nunca, jamás. Para min é a profesión, de verdade, Era que teño 2 nenos, a ningún deles que din que non lle gusta nada. Para min é a profesión máis bonita que hai. Eu son feliz, de verdade que sí. É moi importante que cada un encontre o que lle gusta facer de verdade. Que sea o que sea, cada un Xa. o que sea. E eu teño os 2 nenos e sempre lles digo, eu vos apoiar no que vos queirades ser. Porque total, ao final, o importante é facer o que che gusta. Sí, porque senón, buf, Se non vives amargado, non vives amargado. é o que E distís, bueno, si dime. cas horas que lle botas, Hombre, sin de por riba non che gusta o que fas, mm, é que, madre mía, é que eso eso, acadas. claro. Xa sei que engarjarlle a casa, pois mira, xa tes aquí máis choio. Teléfono, vamos a poñer aquí o número de teléfono. Estuve publicitando outro día que vin que fixestes unha en Masaricos, ora, que acabaste unha en Masaricos fai pouco. Si, mazaricos teño varias, sí, pero hai Unha unhas era así como que moderna. moderna, tiña o saliente para atrás, así gris. Gustoulle moito aquí a xente, gustoulle moito, moito. Sí, sí. Esa, bueno, esa é un casuplón, Sí, é un caso plón. Ese é no Pino, onde é? No, esa é na Picota. Ah, é na Picota? É na Picota, pero se vas pola calle da Vai, ti vas pola principal, o que é a avenida, como é, a Sí, 13 de Abril, 13 e de abril. despois hai unha paralela que queda por baixo. Sí, por onde vai Non a sei se te piscina, das sí. conta. Exacto. Sí. Pois xusto aí. Sí, está pola parte de abaixo. Se Sí, pois vas esa pola... está impresionante ese. Sí, está moi bonita. Quedei moi contenta desa casa, a verdad que sí. Sí, pois este, Olha, eu eu digo traballei que... moito con Mazaricos, A ver, Moito. sendo Santa Comba, a ver, Santa Comba, Masaricos, aí tens que ter un nicho de mercado... Sí, e sempre se portaron moi ben comigo. A verdade que eu sempre moi bon. Somos boa E xente. pagadores, e pagadores. Home, terra de vacas, terra de leite. Pois si, esa se chiva, eu paseina por aquí e tal, e dome pena porque non tiñas na web, pero porque quería poñer un enlace á web, en plan a todos, para, mira, téndela aquí e tal, pero non o tiñas, pero está moi chula. Porque estou reformando a web. A web xa ten uns anos Hmm. e está, bueno, xa está un pouco obsoleta. Entón, teño agora unha chica que me está cambiando un pouco o diseño. Entón, levamos tempo sin actualizala. Agora, cando a cambie toda, pois xa veredes cousas máis actualizadas. Pois esa casa é de portada de web, porque está chulísima, chulísima, chulísima. Está Aparte, un pouquiño, se faz o esquema Galicia Bonita, que é a foto que tes que está todo a ladrillo, que está todo tal, e a foto final, o impacto visual é impresionante. É Sí, moi, moi porque top. é o proceso. Ao Claro. final é o proceso que vas pasando e de repente vela e dis, buah, aí está o resultado. Mira, dixe aquí se na baña non fixestes. Supoño que sí, algunha, non? Sí, bueno, na Baña tamén, Claro. Pois mira, na Baña teño en Seoane, teño en como lle chaman, en Lameiro, en Barcala teño 3 casas que están en estrutura, a de Seoane está terminada, teño outra en Seoane tamén, teño moitas cousas na Baña. Sí, aparte de eso, tendo estudio en Santa Coma, por ali pola volta, tens que ter a tope. Tens que ter a tope. Sí, sí, bueno, sí que temos, sí, a verdade que sí. O oficio de delineante estáse a perder. Por qué? Esa é para ti total, Eu aí... Mira, teño eu a miña teoría, que non sei se será así ou non. Eu creo que hai 2 motivos. Un motivo porque a xente fai arquitectura, fai delineación, que é un ciclo, Mm. e despois continúan ca carreira.
antes ti facías un ciclo normalmente pois, querías empezar a traballar, Sí, pero agora a xente fórmase durante máis tempo. Ti tes 21 anos ou non te pos a traballar. xa. Entón, moita xente despois entra en carreiras, ou un aparejador, ou un... Entón, esa xente xa non traballa de delineante. E, por outro lado, ao final están contratando os arquitectos como delineantes. Entón, a formación dun arquitecto, pois, queiras que non, un pouco máis que un delineante é. Entón, ao final, o arquitecto é como cando os de económicas acababan facendo traballos de administrativo, non? Sí, Bueno, pois, un pouco eso. Entón, sí que se vai perdendo, pero realmente o delineante é importante porque nós seguimos delineando, non á man, agora usas o AutoCAD, pero hai que dibujar. claro. E necesitas xente que o fagan. Sí, Pero pero bueno, sí. Dime. eu busquei delineantes durante moito tempo e nunca me aparecía nadie, non había, de feito teño chamado aos ciclos, para xente que estuvera recién salida, non? Casi todo o mundo iba a estudiar carreira, non? Claro. Claro, é un pouco que distí, a ver, cando hai unha época de moito par e tal, ao final, po enchoio baixo, venche vindos de arriba que están sin traballar. E iso pasou en todos lados. Eso, eu acórdome cando eu empecé a traballar, eu son informático. E eu cando empecé a traballar, eu que distí, eu salín do ciclo e metinme aquí. Vou facer 9 anos. E xa de 6 anos para aquí, non hai unha persona de ciclo que entre na miña empresa. Ninguna. Cero. É que non se contemplan. É que non podes nin dar o currículum. Porque hasta po choio máis baixo hai 40.000 en paro con carreira. E supoño que será como en todos os oficios, vaya. En todo. Se hai 40.000 arquitectos en paro, e che fai falta un delineante, oye, se me ven un, mellor que mellor. Aí está. Sí, no, eso É que sempre... ese é o problema, que por eso despois o delineante decide facer arquitectura, Claro. para ter máis oportunidades. Eu me imagino que vai un pouco por aí, porque non están salindo. Pero sí que fan falta, porque te digo, a man non, pero en AutoCAD necesitamos xente que faga ese traballo, que dibuje. Bueno, eu dibujei durante, e sigo dibujando, non? Cos diseños Sí, son sí, todos sí. meus. Pero é verdad que agora tes que, como se di, teño que delegar, a parte do traballo, porque senón é imposible. Sí, senón non das. E delegas todo o que é a parte de delineación. Claro, está claro. Hola, Aitor, pois mira, esta rapaza é... Preséntate, veña, outra vez. Quen son? Son Rosa, de Galicia Bonita. Era eso, pois... que moi agradecido, de verdad, que estuveras aquí. Comentarche que dentro Bueno, do... gustoume de rapaza. Moi bien, claro, esta rapaza. Comentarche Non que, quise bueno, señora. a pesar dos problemas técnicos polos que pido outra vez disculpas, que esa chiva é cousa do programa, non é cousa nin dela nin meu, é o programa que non estuve aí fino elegindo. Comentarche que das entrevistas que fixen, este é a segunda mellor en audiencia. Bueno, E a primeira foi a de Ciro López. Que, claro, é un fulano que move centos de miles de personas, pero impresionantes números, o sea, o mellor que tuven. jo, pois moitas gracias. Para que vexas que o Galicia Bonita é querido, e ten moita xente atrás, E gracias teñeches que dar eu, porque gracias a ti, pois, hoxe, algo que nunca pensei cando iniciei isto, pois cumpliuse. Hoxe pasei de 800 seguidores, que era algo que nunca pensei en chegar. E hoxe pasamos de 800 seguidores. E agora ven o atraco. Agora teño que facer un atraco. Este mes eu cumplo un ano emitindo aquí en Twitch. Este mes. Entonces moitas gracias. Entonces o día 30 vou facer algo así o máis grande que poda. O máis grande que poda. Entón vou facer un directo así de moitas horas, na que xa teño confirmados moitos invitados, como pode ser Federico Pérez, o actor, que é de Mazaricos, está Isabel Blanco, que tamén é da Costa da Morte, teño a Son da Rúa, que é un grupo de música, Manu Sainz, que é un periodista deportivo que sale no Chiringuito, por aí adiante, teño moita xente. E hai moita xente que tamén lle estou falando que sei que non pode vir, pero que me vai mandar vídeos, como son, por exemplo, o equipo de Galicia en Goles, ou os do Enxogo, tamén estou aí traballando para que me manden algo. Entonces,
queríache pedir, Rosa Facal, un vídeo... Xa se dixan, Javier, por favor, Javier! Vou intentar que Javier mande un saludo para todos. Eu o que che quería pedir era eso, un vídeo do equipo A ver, felicitando ao próxima canal. obra, que non sei cando empezaremos, pero ahora nunha semaninha ou así. A Isabel Blanco tamén, sí, encantadora. Sí, pois Isabel Blanco xa me dixo que iba a intentar estar e que se por calquera cousa non podía, que me mandaba o vídeo e viña outro día. Eu moitas así, que foi algo que me sorprendiu moito, que xente que crees que é super grande, é super tal, que che fale como estamos falando nas horas, sabes? Que eu dixía, joder, Rosa Facal da televisión, de non sei que me vai dicir a min. Pois eu encantada. E daste conta de que joder. Mira, olvídate, eu non son Rosa Facal da televisión, son Rosa de Santa Comba, a neta de Rosalía, sabes que te quero dicir? Eso non... No, o pasa que moitas veces se ve desde fora e pode parecer, pois ao millor... No... Pero como eu non Sí. o vexo así, eu... Desde fora créeme que sí. Desde fora créeme que sí. Claro, porque a xente pensa eso, pero bueno, que depois cada un vivirá como sea a súa personalidade. Pero eu para min o da tele é unha aventura máis, unha anécdota para cando sea vella contarlle aos meus netos, se teño, esa está, sabes, non son a mesma. Entonces, bueno, eu encantada, e cando mo dixeches, bueno, unha emoción, eu encantada. Pois eu se chido a ti. Bueno, Javier está casado, sí. Xan, para, por favor, para. Pois nada, eso, que sepas que aquí tes o teu canal cando queiras, para que sea, o sea, que queres vir, que queres pedirme, oye, que non sei, que calquera cosa, quero vir, quero promocionar a tal, quero... Cando empece a cuarta temporada, falamos outra vez. E conto vos, paréceche? Pois eu, aquí tes o teu sitio para que queiras. Eu estuve super encantado, espero que ti estuveras a gusto. Moito, moito, moito. E se me mandas o vídeo ese, pois pago a mariscada. Mariscada, por favor, nada, con que invites a algo ali na picota o día que vaya, pois me vale un Cando cafeíno sea. e xa está. Cando sea. É de verdad que moi agradecido, porque xa chío... Sí que é verdad que é a tónica general que lle fales á xente e che conteste ben, pero eu teño encontrado de todo, e dá justo cando... Inda que non viñeras, sabes? O sea, inda que non viñeras, que che contesten, que che diga, pois mira, eu non podo, tal, pero moitas gracias por chamarme, moitas gracias que fai ilusión, tal. Son esos detalles que aún danlle forza para seguir con isto, sabes? Pois a min, eu, pois mira, debo de decir que me fixo máis ilusión a min que me chamaras ti. Para facer isto. O sea, que además que o faz super ben, eres un chico de Mazaricos, que estás aí, eu, vamos, encantada, e mereces que che vaya ben e que chegues rápido aos 1000. Pois moitísimas gracias, E nada, agora de despedirnos xa, quedamos aí para cando quiras avisas, meter as miñas redes. O vídeo valo a ter seguro, e despois, cando por o 30 me dixeches, sí, ¿no? O día 30 é Vale, o día. Vale, eso queda apuntado, vas a ter un vídeo de todo o equipo. E despois, cando se estrena a cuarta temporada, falamos outra vez, paréceche? Perfecto, pois eu quedo encantadísimo. Espero que a xente no chat tamén quedara encantadísima. Isto vou non subir despois a YouTube, por se alguén o quer ver despois que non podo estar ou tal, xa o pasarei polas miñas redes. E nada máis, Rosa, que encantadísimo. Se queres dicir algo para despedir calquera cousiña, deixo xa cama para ti. Nada, a Neno Plastidecor que sairei polo Grove pola Mariscada, estou de acordo, Mazaricos mellor o chuletón. E que nada, graciñas a todos os que estivechedes este rato pois escoitándonos e escribindo. Gracias a todo o mundo que ve o programa, pareceme unha pasada, de verdad que sí, é emocionante. Que espero que vos gustara pasar este rato comigo. E que isto de Twitch está moi ben. Gracias a ti, Miguel, de verdade, de corazón. Gracias a ti, que ao final esta xente todo trouxaste a ti e este éxito é todo teu, olvídate, non para nada. Pois eso, Rosa, que moi boa noite, descansa, que se sei que estás choio a tope, e que aquí estamos para cando queiras, vale? Igualmente. Un bico para todos. Biquiños, Rosa. Chao, chao.
Bueno, xente, pois eso, que espectacular, o sea, espectacular. Encantoume vervos no chat, encantoume que estades interactuando. Moi rapidamente comento, mañán vai estar por aquí o director de Que pasa na Costa, que é un diario digital que leva toda a información da Costa da Morte, e que o día 30 fago un ano aquí e vou facer un stream de non sei cantas horas, non sei, no que teño un montón de xente xa confirmada, no que sigo falando con moita xente. Xa vos podo confirmar que aquí en directo vai estar Brais Doval, vai estar Fran Cañotas, vai estar Federico Pérez, Isabel Blanco, Son da Rúa, Esther Estevez, a tu dixo eu, Manu Sánchez, o ex-entrenador do Deportivo Femenino, Manu Sainz, o periodista del Chiringuito, de As, Tania Fuego, que é unha cantante de Mazaricos, varios streamers tamén van estar, eu sigo traballando, vou intentar que o día 30 este aquí todo Dios. Espero que vos tamén esteades aquí. Sí, consiguen a Esther Estevez e a Manu Sainz. A parte, teño a súa palabra de que van a estar aquí en directo. Así que eso. Eu sigo traballando hasta o día 30 para ter a máis xente e solamente espero que vos guste todo isto, que calquera cousa, calquer problema, calquera consulta, duda, tendes as miñas redes. Espera que teño por aquí. Tendes aí as miñas redes. E nada máis, xente, que de verdad que dá justo facer directos como o doxe, que é espectacular vervos a todos aí. Que espero que o pasarades ben como eu pasei, e que vou vos deixar agora con Palermo, que está entrevistando a unha deportista de Ogrove, Tania Álvarez, que está a punto de conseguir as Olimpiadas e tal, que lle deades moito cariño, moito apoio da miña parte. É en castellano, vale? É en castellano, pero vamos, que é un chaval daqui de Ogrove e que me apoia moito e que quero apoiarlo a él tamén. Eso, mañán ás 10 entrevista co director de Que pasa na Costa, e para calquera cousa nas miñas redes tendes máis info. E nada, xente, que buscaron un montonazo, que sodes impresionantes e que espero que vos molara. Un bico a todos. Chao, chao.